12 intensos meses de formación chegaban hoxe a súa fin co acto de clausura do Programa Integrado de Emprego de Amicos. Nesta segunda edición participaron 123 persoas, non só con discapacidades, senón tamén doutros colectivos con dificultades para a inserción laboral. Tuvemos un grupo de 33 persoas con discapacidade, que é o noso grupo o destinatario principal, e logo tuvemos tamén un grupo importante de mulleres desempregadas, de menores de 30 mulleres e homes sen cualificación e persoas desempregadas de longa duración. Agora mesmo estamos polas 67 insercións, persoas que accederon a un posto de traballo e 40 delas xa alcanzaron un contrato de 3 meses. Estamos tamén xa concluímos os 3 itinerarios formativos que tiñamos que desenvolver, que era o itinerario formativo de comercio, o itinerario formativo de almacén e o itinerario formativo de limpeza. Os participantes fixeron prácticas en varias empresas da comarca coas que se suscribiron convenios e que se traduciron xa nunha decena de postos de traballo consolidados. Fixemos prácticas con pequenos e grandes comercios da zona, en total 26 convenios. Desos 26 convenios saliron 12 ofertas de empleo e desas 12 ofertas 9 postos de traballo xa se consolidaron. A maiores, pois logo en intervencións individual fixemos máis de 600, fixemos 70 accións grupales entre cursos formativos, talleres e grupos de apoio mutuo para a búsqueda de emprego. Ademais de promover a igualdade de oportunidades á hora de acceder ao mercado laboral, este programa aborda a formación tamén dende unha perspectiva de xénero, favorecendo a conciliación das mulleres con fillos ou dependentes a cargo.